Son galiñas de Mos. O nome desta raza autóctona xa o di todo. Esa gran calidad que ven a ter tanto na súa postura dos ovos como na carne, eu creo que os que tivemos a oportunidade de conocela, de probala, de degustala, non temos que nada máis que felicitar a esa asociación. Poderemos comprobalo este 29 de outubro na parroquia de San Xillao de Mos, na expo degustación que contará ca participación de 12 criadores e medio centenar de exemplares. Vale para que os criadores comproben os animales que teñen, poden ver que igual teñen bons animales e pensan que teñen malos, outras veces pensan que teñen malos e son bons. Entón, pues, bueno, para nós as monográficas son moi importantes porque damos a conocer o produto que temos como os galos e as galiñas. A recuperación desta raza autóctona é o resultado dun traballo de moitos anos que se reflicte nesta expo degustación. Que xurdiu, pois, lóxicamente, para dar a coñecer esta raza, que é a raza Mos, na que tamén hai que agradecer a asociación Avimos e a todos os que se implicaron na súa recuperación desde que no ano 1934 pois, se colleron os ovos precisamente dunha casa veciña da parroquia de San Julián de Mos para iniciar ese proceso de recuperación. A Deputación, cunha chega de 4.000 euros, é o principal patrocinador. Os obxectivos do organismo provincial son varios. Que a nosa xente que vai a visitala o deguste e ao mesmo tempo pois, tamén facemos turismo e promocionamos os valores que teñen a nosa provincia. Na actualidade, están censados máis de 6.000 exemplares de galiña de Mos.